Eu son o sabio Balón. Non tes por que preocuparte. A princesa Leona naceu para ser unha sabia. E pode superar calquera crise co conxuro do xeo no que eu a iniciei. É certo, rapaz. Se te meteses nos teus asuntos, agora había estar morta e en paz. Ti empeoráchelo todo. Saúda da miña parte o deus da terra e desvivir xuntos no fondo da terra. Pasadio ben. Tenjin debeu cometer un erro, coiro. O conxuro do teleporteo. Lula! Ainda non o entendes, Tenjin? Xa non me vai poder dicir ninguén do mundo o que teño que facer. Cría que estaba atacando a cegas, pero de feito estábase concentrando nun punto. Escoita, Genki. Vouche dicir unha cousa. Eu son o garda da porta e teño a obriga de loitar contra os heróis aínda que teña que morrer. Ti debes quedar aquí. Pase o que pase, e se eu morro vas ter que vivir só. Ti é o fillo do guerreiro máis forte, non o esquezas. Defended a porta ata morrer, nos imos protexer a Hadler, o rei Demo. Eu fun queimado por Iván. E se iso é xustiza, a xustiza é a miña inimiga. Gañaches, non só és un gran guerreiro, senón tamén un home compasivo. Avergóntame dicirche isto, pero quero che pedir un favor. Ai, aínda está vivo! Pensei que fora o seu berro de morte, pero non o foi. Que aínda que me perdoase agora, había morrer cando el matase a Hudler. E daquela, pedinlle que coidase do bebé Genki e que o educase para ser un gran guerreiro. Tamén lle pedín que lle dese auténtico cariño que só coñecen os seres humanos. Iván aceptou con... Así que deixei esta mensaxe na cuncha da alma que guardei en segredo coa esperanza de que algún día me poidas escoitar.